Bueno, simplemente un vídeo pequerrecho para agradecervos a todas y a todos o currazo non só da campaña, sino de todos estes meses, no? O currazo da xente que moveu o manifesto do 99 e o asinou, o currazo da xente que participou na Marea dende o principio, que se foi achegando a Marea durante todos estes meses, que traballou arreo para procurar a confluencia, que se foi sumando aos grupos de traballo e as mareas, a xente que participou na campaña electoral, que pegou os cartéis, que estivo co coche dando voltas co megáfono, que estivo repartindo folletos, que estivo repartindo 15, a xente que fixo 15, toda esa xente do equipo de campaña que coordinaban todos os actos, que estiveron currando, bueno, con verdadeiros animais, toda a xente que veu os actos, toda a xente que nos parou pola rúa, que nos abrazou, que nos bicou, que nos ilusionou, todos vos nos destes moitísima forza todas estas semanas, todos estes meses. Sin todos vos isto tería sido imposible. Este domingo temos esa gran oportunidade, non? Esa oportunidade de recuperar outra vez a Coruña para a xente, de votar con ilusión, de votar con ganas, de votar con confianza, de votar con alegría. As cousas non rematan este domingo tampouco. Pase o que pase, o domingo as urnas nos esperan, nos teñen que situar e a partir de aí seguirá outra nova etapa de traballo, unha etapa onde temos que seguir igual, todos xuntos, todas xuntas, con ilusión, con traballo, con compañerismo, cooperando, poñendo codo a codo o noso traballo para chegar a facer desta cidade o que realmente sempre soñamos, o que sempre desexamos e o que foi o obxectivo da Marea Atlántica do principio. Así que, repito, moitísimas grazas a todos e a todas, as vosas forzas, o vosso traballo nos encheron de ilusión e, bueno, isto foi increíble, non? Isto xa non hai quen o pare. Hai Marea!